Máis asuntos en Radio Limia Cadena Ser. Mañá é 25 de novembro, un día marcado en violeta no calendario, Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres, e por iso hoxe falamos dun dos moitos eventos programados na comarca da Limia para conmemorar esta data, para concienciar, para tentar un cambio na nosa sociedade cara a erradicación de toda forma de violencia machista. Mañá, en Vilar de Santos, proxectase a curtametraxe Paula con P de Reme da ourensá Isabel Salgado, en a que participou o músico, compositor e escritor ourensán Daniel Soldevilla. Moi bons días, Daniel. Moi bons días, Flor, como estás? Moi ben, encantada de falar contigo. Sempre un placer. Imos alá, entón. Paula é unha prostituta embarazada asfixiada polo seu proxeneta e atopa unha vía de esperanza. Esta podría ser, quizáis, o resumo desta curta que vades proxectar mañá en Vilar de Santos. Como foi participar nesta curta? Fálanos un poquinho, Dani, dese proxecto no que participaches xunto a Isabel. Sí, pois, a ver, esta curta, ademais, eu participei desde o inicio, o maior inicio que poda haber, non? É dicir, desde o que era un embrión como idea, non? É dicir, Isabel e eu quedamos ainda hoxe moitas veces e falamos así de moitos proxectos, ideas que compartimos e demais. E neste caso ela tiña unha idea moi clara, que era que quería contar a historia porque é basada en feitos reais. Entonces, quería contar esta historia, pero dunha maneira que lle chegase de verdade ao público. O sea, decir, había moito esforzo non simplemente contar un relato e xa está, senón quería algo máis. Non se limitaba a simple literatura, por decirlo así, non é simple, non era complexa, pero quería facer algo máis. Entonces xurdiu a idea de facer un guión que ela xa viña tendo na mente. Que pasou? Que empezamos a fabricar escenas como castelos no aire, non? É dicir, todo supostos, todo tal. E finalmente fomos construindo, sobre todo ela, non? Porque era que me traía moitas ideas. Eu simplemente estaba como asesorando, dando opinións, ou cosas así, non? Que temos así moitos amigos, sobre todo nas barras dos bares. E nada, pouco a pouco foi collendo moito sentido que a curta, non? Xa un guión que se podía visualizar, non? Que ao contalo a xente podía entenderlo. Entonces vimos claro que había que facer algo con el. Sobre todo Isabel, non? Que foi a que realmente apostou por económicamente, con medios, con buscar todo tipo de cousas para facer o posible, non? Entonces, velo crecer, medrar como se fora un rapaciño, non? Este proxecto foi bestial. Además, unha pola idea, outra por ver que cousas que eu podía haber dito que suxerido, non? Que estiveran, fixéronse realidade, e como Isabel colleu todo o que as ideas e os proxectos todos que tiñamos naquela tormenta de ideas, non? Que facíamos nos bares e así, como supo coller cada cousa adecuada, non? Irla facendo un pequeno puzzle que ao final foi moi grande, e ao final, bueno, acabou sendo unha idea maravillosa e a historia ben contada, sabes? A que ela quería contar, contouna como ela quixo ao final. Foi genial. Os limiaos, os veciños terán que asistir a esa presentación para poder opinar e para poder ver esta curta, que a verdade que vin o tráiler e teño que dicir que é crúa, é dura, a verdade que se era o obxectivo, dende logo conseguístelo porque remove por dentro. Ese é o obxectivo, entendo, non? Sí, verdad, é como unha cuestión de, como diría, colisión, non? De impacto, tamén de dualidade, non? Queríamos, bueno, eu métome no que quería Isabel, non? Porque queríamos todo o equipo que ao final participamos, que somos moitos, sabes? Ao final xuntámonos todos na mesma idea, tiñamos todos o mesmo obxectivo, non? Porque unha vez que conseguíamos interiorizar a idea que tiña Isabel, non? O seu guión e todo o que quería mostrar, nos automáticamente nos convertimos no seu equipo e todos os seus obxectivos eran comuns, non? Entonces, neste caso, o que se buscaba moito, xa te falo como persona que traballa no corto, era impactar a xente, encontrar a forma de que a mensaxe, que é brutal e que se pode decir dunha maneira moito máis sinxela, evidentemente, pero chegase. E como se consigue isto? Pois tes que impactar a xente, devolverlle a realidade, non? Porlle adiante, non? Que é o que facemos na performance tamén que vai incluída no evento de mañá, e intentar achegar a mensaxe de forma impactante
a xente, porque senón, de lo contrario, se contamos un conto de hadas, non, por moito moi importante que sexa a mensaxe, non chega igual. Neste aspecto, a mellor forma era mostrar a realidade cruda, é dicir, pornos na calle, con idioma callejero, que o que, sabe, xente que vive nese mundo, non? Que, por exemplo, aborda a prostitución con unha normalidade que é acojonante, perdón por decir a palabra, porque é xente que está neso, día é o pan de cada día. Entón, para eso, a normalidade de que unha muller sea prostituta é normal. O sea, non angulan a mirar e dicir, mira, non, xa consideran, xa a ven pola calle e dicen, esta é tal. E xa saben o que é. É increíble a conexión, non, que conseguimos transmitir desde a pantalla ao público, como buscamos, sobre todo, a solidaridade, sabes? A comprensión de que unha muller haya tenido que acabar nese mundo, como se enfrenta a él, como a resignación, incluso eso quizás é das cousas máis duras, non? A resignación dunha muller ante semexante situación, porque é unha cousa que non é negociable, non? É unha idea super abstracta, moi complicada, que a muller interioriza e vive. É un exemplo de fortaleza brutal, pero o demais é como algo que non está correcto, non? Entonces, eso busca moito o impacto, que é o que tú me dices, non? Que é moi duro, hai escenas que, sin ser explícitamente violentas ou sexuais, por exemplo, dan a entender perfectamente o que esa muller pasa polas súas carnes, non? E, bueno, creo que eso sí que é digno de previr a xente, non? De que non se trata dun corto que vai ser super violento ou unha cousa así, pero sí que é verdad que vai tocar as fibras, que é o que se buscaba desde un principio, non? Claro. Pois temos que deixalo aquí. Dani Soldevilla, escritor, músico e compositor, graciñas por estar hoxe con nos no magazín de Radio Limia Cadena Ser. E imos lembrar que Paula con P de Reme, esta curtametraxe podese ver mañá, martes, día 25, no Salón de Actos do Concello de Vilar de Santos ás 11 da mañá. E lembramos tamén que vai haber un coloquio titulado Non pido permiso, a coraxe de nomearse, ás 11:30. Estaredes ti, Daniel, e tamén Isabel Salgado, a directora da curtametraxe. O dito, Dani, graciñas por estar con nos, que vaya moi ben. Gracias a vos, seguide así apoiando a cultura, que hai moitísima que ver aquí. Moi ben, graciñas, Dani. Bo día. Graciñas a ti.